e aprobamos para a súa inmediata remisión ao Parlamento de Galicia a Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias. É unha lei que nos permite cumplir cun compromiso persoal do presidente da Xunta de Galicia, cun compromiso político do Goberno da Xunta de Galicia, e que explicita por que hai persoas que nos seguimos dedicando á política, porque creemos profundamente en que se pode seguir mellorando os servicios públicos. En segundo lugar, é unha lei que nos permite seguir completando a folla de ruta do calendario, do compromiso electoral. Foi unha lei explicitada como compromiso electoral do partido que apoia o goberno. É unha lei, en consecuencia, apoiada maioritariamente polos galegos nas eleccións de outubro. É unha lei que nos permite recoller os frutos de sementar unha política económica rigurosa. En plena crise económica, hai unha comunidade autónoma que quere garantir os tempos de espera máxima das patoloxías que se consideren prioritarias por parte dos profesionais e das sociedades científicas. En plena crise económica e grazas a unha responsabilidade financeira, hoxe Galicia manda unha mensaxe de tranquilidade na consolidación do sistema sanitario público. Consolidamos e melloramos o dereito da sanidade pública, concretando prazos máximos de espera. Consolidamos e melloramos a sanidade pública incrementando a libre elección de centro hospitalario, a libre elección de médico de familia, a libre elección de pediatra e a libre elección de enfermera ou enfermeiro na atención primaria. E consolidamos o dereito dos pacientes, priorizando unha segunda opinión cando o consideren oportuna, unha segunda opinión dos médicos do Servizo Galego de Saúde. Consolidamos, en definitiva, a sanidade pública galega, a pesares da crise económica.